Ata o día 31 de xaneiro poderán presentarse as candidaturas aos premios do deporte da Deputación da Coruña. Farase de xeito telemático a cargo de persoas físicas ou xurídicas que teñan relación coa práctica deportiva. Establecense este ano 12 categorías diferentes: mellor deportista veterano, mellor deportista promesa e mellor deportista con diversidade funcional, todos en categoría masculina e feminina, así como mellor adestrador, mellor árbitro ou xuíz, mellor entidade colaboradora e premio a toda unha vida dedicada ao deporte. Poderán presentarse cantas candidaturas se desexen, sempre que non sexan máis dunha por categoría. As persoas que formen parte do xurado, presidido pola deputada provincial de Deportes, Cristina Capelán, e integrado por 5 xornalistas do ámbito deportivo, poderán facer propostas de candidatura ao resto de membros do xurado. Valoraránse os logros e éxitos deportivos dos aspirantes nas diferentes categorías, así como a promoción dos valores deportivos e o apoio ao deporte na provincia. Ademais, o xurado resérvase o dereito de realizar ata 4 mencións, sempre que o considere oportuno, para que as persoas ou entidades que desenvolvesen unha actuación no ámbito do deporte digna de ser destacada a nivel provincial. Os premios consisten nun galardón conmemorativo e un diploma acreditativo, ademais do recoñecemento social que a Deputación promoverá a través dos medios de comunicación e das súas redes sociais. O ente provincial traballa xa na organización dunha gala do deporte na que se convidará as persoas e entidades participantes e na que se fará pública a concesión dos premios, facendo entrega de todas as distincións ás persoas e entidades galardonadas.